A sanidade pública é unha das principais preocupacións da cidadanía. A maioría coincide en que o sistema precisa de máis recursos, aínda que non hai consenso sobre como financialos nin sobre o papel que debe xogar a sanidade privada. Moitos cidadáns estarían dispostos a pagar máis impostos se iso sirve para mellorar a atención, reducir listas de espera e garantir un acceso máis rápido aos servizos sanitarios. E é que todos coinciden en algo, a sanidade pública atravesa un mal momento. Está moi mal, moitas listas de espera. Pero bueno, como a ela non hai, Se hai que ir ao hospital, estamos ben atendidos. O que pasa que as listas de espera están moi mal. Non está activa, non. Malísima, e vai de mal en peor. No, isto xa non mellor, isto vai acabar como nos Estados Unidos, todos a pagar hasta que chegue o día que haba que pagar. A pesar diso, moitos aseguran que non aceptarían a subida de impostos, aínda que recoñecen que a sanidade pública atravesa un momento complicado con demoras e falta de persoal, especialmente na atención primaria. Non, xa pagamos bastantes impuestos, o que pasa que a sanidade pública non pode desaparecer, porque senón a donde vamos? Cos sueldos que temos aquí, que son unha miseria, xa me contarás. Hai que, mandar menos cartos á privada e atender á pública, que é o que teñen que facer. Pagalle máis a Hacienda do que lle pago, non, pagarlle menos, porque a min a Hacienda jódeme bastante. É que non se pode pagar máis impostos, estamos como o tempo como temos, que ganas hoxe en día 1.300, 1.400 euros. Como teñas un rapaz estudiando, que faz? A onde os levas? Non tes para leválos para ningún lado. A sanidade está como está, e mentre está este no goberno, tendremos que ir tirando como podamos. As opinións sobre a sanidade privada están divididas. Hai quen a ve como un complemento útil para reducir tempos de espera, pero a meirande parte teme que o seu avance acabe debilitando a sanidade pública, polo que recalcan que hai que saber separalos. Eu penso que a sanidade privada debía desaparecer, para o meu pensar, porque entonces que facemos? Ou que nos lo quiten, que nos deixen pagar a nós unha sanidade privada, que nos den o sueldo íntegro, entonces nós faceríamos eso, pero non fan nin unha cousa nin a outra. No. A pública, como foi sempre, a pública. A privada, o que teña cartos e pode disfrutar dela, que pague, que vaya. Pero a pública é a que ten que triunfar. A sanidade, queren privatizar a sanidade, queren sacar a sanidade pública e privatizarla. Que opina disso? Eu opino mal, non debían facelo. Debían deixar a sanidade como está, a sanidade pública debían deixar. Porque aí era o privado que vai, pero se deixan a sanidade pública para a xente que lle faga falta. É que a privada tiña que ser privada e a pública tiña que ser pública. A privada, se quere ganar cartos, tendrá que conseguir a xente. O que non pode ser é que a manden da pública para a privada gratis. Pois os costes que poñen eles. Un debate aberto sobre o futuro da sanidade, no que a cidadanía coincide nun punto fundamental. O sistema público precisa melloras urxentes para garantir unha atención de calidade.